A Deputación da Coruña apoia con 600.000 euros os investimentos de entidades de servizos sociais. Máis de 60 asociacións beneficiense desta liña, entre as cales se atopan 4 do Barbanza, que recibirán preto de 50.000 euros. A Deputación da Coruña chega a preto de 600.000 euros para investimentos de entidades de servizos sociais. En total, máis de 60 asociacións se van beneficiar da liña promovida pola área de servizos sociais que dirixe Ánsela Franco adquisición de mobiliario, adaptación de espazos, compra de materiais audiovisuais, ampliación de centros, investimentos en tics, cobertas de pistas, acondicionamento de espazos o aire libre, cambio de cuberta, renovación de sanelas, ampliación de obradoiros, materiais ofimáticos ou reparación de baños, son algúns dos proxetos das entidades de servizos sociais que reciben a súa da liña de investimentos da área da deputación. Parte dos fondos son destinados a asociacións do Barbanza, 20.000 euros para a ampliación do centro de día da Asociación Amicos, 25.000 euros para a Ámbar, para a coberta dunha pista deportiva. 25.000 euros recibirá a Disbismur para o cambio da coberta do centro ocupacional de Baladares e 2.415 euros para a Asociación Amisela para mercar equipamento para o proxeto de horticultura terapéutica. En total son casi 600.000 euros dos que se benefician 64 entidades, con asudas que alcanzan ata 27.500 euros e que se distribúen en función de criterios objetivos.